Bueno, bo día a todos e a todas, tanto para os que estáis aquí presentes como para quen nos pode estar seguindo en liña. E, bueno, como imaginades, para todo o Urbano Lugrís, aquí en Malpica de Bergantiños, é un privilexio poder ser o centro, de alguma maneira, desta celebración do Día das Bibliotecas. E así que, bueno, aproveitamos este inicio para agradecerlle tanto a Voz de Galicia a oportunidade e igualmente a Consellería de Educación o apoio para facernos de epicentro desta difusión, non? Ben, como seguro que xa estades ao tanto, 24 de outubro, Día das Bibliotecas, leva conmemorándose nesta data durante case 30 anos, e este ano o lema é contra a desinformación, bibliotecas. Como vedes aquí, o que pretende subliñar este lema é un pouco ese papel que teñen as bibliotecas como barreira contra a desinformación, grazas aos seus recursos documentais, pero tamén grazas aos recursos humanos a través do persoal bibliotecario, ok? Ben, isto, como vemos, é algo que ten máxima relevancia hoxe en día, sobre todo co valor engadido dende aquí, de que as bibliotecas escolares son a porta de entrada para todos os nenos e nenas do país, como foi para vós, e incluso para nosos máis adultos, a un espazo de descubrimento, lecer e ferramentas de coñecemento para toda a vida. Hoxe, entón, temos aquí a César Rodríguez, xornalista da Voz de Galicia. El publica acerca de moitas temáticas de actualidade, especialízase tamén en publicación sobre a rede e todas esas vertentes afíns, e hoxe puximos ter unha charla sobre desinformación, as vellas formas, novas mentiras, así se titula, e vamos a aprender bastantes aspectos sobre estes fenómenos en ecosistemas digitais, así que, bueno, moitísimas grazas por estar hoxe aquí connosco, César, así que nada, adiante. Moi ben, veciñas. Bueno, entremos en materia. Desinformación. Se alguén dedica un día das bibliotecas a desinformación, é que temos un problema, vale? Temos un problema grave na nosa sociedade. Por qué? Porque a desinformación, as chamadas fake news, noticias falsas, son tan bellas como o ser humano. Cando hubo dúas persoas xuntas, unha xa se contaba trolas aos outros. Cal é o problema que temos hoxe en día? Que coas redes e co ecosistema digital que temos, hai máis novas falsas que nunca. Hai máis desinformación que nunca. Vale. En galego non temos unha palabra que soa moitísimo que son bulos, vale? Son loiadas. Vale. E se vos fixades, no dicionario da RAC ten dúas definicións. Unha é a clásica, aquilo que unha persoa presenta como verdadeiro sabendo que é falso. Es un troleiro, vai a loiada che contou, sinónimos, embuste, loia, mentira, trola. Pero a segunda é moi recente. Noticia falsa que se difunde co fin de facer crer que algo falso é verdadeiro, xeralmente con algún fin. Mirade o exemplo. Non se lles pode facer caso a todas as loiadas que circulan por las redes sociais. O exemplo específico. Por qué? Porque as redes sociais son unha autopista de desinformación, unha autopista para as loiadas. Ben, desinformación. Houve un congreso recentemente da lingua española en Arequipa, Perú. Unha das mesas redondas de que se falaron ali era sobre desinformación. E o titular que nos deron é "Estamos ante unha pandemia de noticias falsas". É exagerado? Non, é real. Vexamos por qué. Pero antes vexamos tres conceptos. Imaginade que un de vós contalle algo a outro por un erro, vale? E alguén o acaba publicando no medio do instituto ou nas súas redes. É información errónea, vale? Non é desinformación, cometemos un erro. Os seres humanos, os influencers, os medios, sempre podemos equivocarnos, vale? Non pasa nada. O grave é a desinformación. É a que está fabricada ou manipulada para enganar a propósito. Son as famosas fake news, vale? É relacionado con ela está a mala información. Información parcial ou incompleta, sen contexto, sen verificar, que serve para facer campañas de acoso ou discursos de odio. Vale? Por exemplo, hai un suceso, vale? Hai un crime nun sitio. Pois de repente o fácil é dicir, e quen foi o autor? Foi un inmigrante? Foi alguén de fora? Usas un prexuizo para manipular, sen ter información ninguna. Vale? Que buscan os que crean noticias falsas, os difusores de fake news? Vale? Pois o principal obxectivo é que vos, por exemplo, ou eu, ou das miñas xeracións, ou xeracións máis maiores, cheguen a desconfiar de todo, vale? Que non sepamos diferenciar entre o que é certo, o que pode ser certo e o que é mentira, vale? Buscan que non creamos os que difunden información fiable. Se todo é igual, se todo é desconfiable, se nada pode estar ben, non me creo nada. Cando non me creo nada, eu igualo rumores e novas falsas. Vímolo coa pandemia, é dicir, houve xefes de Estado que defenderon beber lejía para curar a pandemia, e vémolo co cambio climático. Vou poñer un exemplo. Esta é unha noticia moi reciente, vale?
descubren por primeira vez na historia mosquitos en Islandia. Mosquitos en Islandia. Islandia, o nome original, Iceland, vale? Que é terra do xeo, vale? É unha proba do calentamento global, do aquecemento global, vale? A cambio, temos un maravilloso captura de TikTok en que un home, pola súa conta, non vos lo vou poñer, vale? Di que o cambio climático non existe porque el, cando moitas veces ten que poñer o abrigo porque ten frío, vale? É dicir, estamos, por un lado, igualando unha evidencia científica, un descubrimento, con algo que é unha percepción subjetiva. Nós non somos capaces, desde a nosa experiencia sensible, de dicir se hai quecemento global ou non. Tenemos que mirar datos, tenemos que mirar estadísticas, vale? Non é a nosa impresión. Porque resulta que o millor aquí, en Galicia, a nós incluso nos ven o quecemento global, que temos un poquinho máis de calor, non? Ou non? É opinable, pero que non pode ser igualar contidos, vale? Toda esta pandemia de novas falsas, todo isto de igualar as cousas, todo isto demais, complícase coa revolución da IA. Ben, isto é unha das primeiras leis da tecnoloxía de Melvin Kranzberg, un historiador estadounidense. A tecnoloxía non é boa nin mala, senón neutral, require decisións políticas e depende como os humanos a usen. A inteligencia artificial é mala? A inteligencia artificial é boa? Depende. En que nos pode axudar a inteligencia artificial? Que é unha tecnoloxía que vai cambiar o noso mundo, sobre todo o voso, bueno, de todos, pero vos escollelo con 20 e pico anos con unha súa eclosión, vale? Primeiro, nos vai axudar a automatizar tarefas moi repetitivas, vale? Segundo, nos vai permitir analizar en tempo real grandes volumes de datos. Tú imagínate que de repente tes unha Excel con máis de 1 millón de casillas. Se temos que facelo nós, complicado. Se nos axuda IA, moito mellor. Reducción de erros en áreas críticas como a medicina e a aviación. E libera as persoas para centrarse en tarefas creativas e estratégicas. Que quere dicir? Temos que facer que a IA escriba por nós? Non. Pero que nos axude a escribir ou nos axude coa base documental? Por que non? Vale. Eu, por exemplo, fixe un experimento onte. Collín esta presentación e pedinlle unha ferramenta de Google que me convertira nun podcast. Fíxome un podcast a 2 voces en inglés maravilloso, que duraba 15 minutos. Vale. Na transformación é moi útil. Entón, a IA é boa e mala? Depende, para que o queramos usar. É boa para todas estas cousas e moitas máis, pero é mala a hora de falar de desinformación. Por qué? Porque temos un contexto que Internet cambiou. Vale. Internet, cando xurdiu, máis ou menos a mediados dos 90, era unha oportunidade de liberdade. É dicir, eu vexo o que quera cando quera. Eu publico o que quera. Democratizas a publicación. Calquera de nós pode escribir algo e chegar a millóns de persoas, non? Potencialmente é así. Logo é moi difícil chegar a ser viral, pero pode ser así. Que ocorre cos últimos tempos? Que de repente Internet se está convertindo nunha televisión en a que nós somos consumidores pasivos. É dicir, cada vez máis, nas redes sociais, supoño que moitos teredes Instagram, algunha cousa destas, non? Bueno, pois cada vez máis está orientada non a que nos subamos contido, senón a que vexamos o contido que poñen outros, vale? En este contexto, tedes que ter en conta que, por exemplo, que Google, que é unha ferramenta universal, mudou recentemente coa inteligencia artificial. Google era un buscador. Eu entraba ali e dicíalle, quero saber que cando fundou o Urbano Lugrís de Malpica. E me daba unha lista de respostas, de links. Algúns bons, algúns malos, regulares, algúns patrocinados. Ahora cambiou. Ahora non me responde Google. Non me responde cunha lista de links, perdón. Respóndeme cun texto feito con inteligencia artificial. Vale? Ese texto con inteligencia artificial pode ser que reproduza ben o contido das webs que está indexando ou pode ser que non o faga. Faise Google responsable de que ese resume este mal? Non. Vale. ChatGPT está tamén revolucionando o noso mundo. Cada vez máis xente usa ChatGPT para buscar de todo tipo de cousas, desde como facer unha tarta a como facer outras cousas. Ten 800 millóns de usuarios activos cada semana, xa non pasas por aí, vale? Non dous casos, Google ou ChatGPT, accedemos a resumos feitos por inteligencia artificial. Vale. A maiores, nas redes sociais, os algoritmos xa o mandan todo, vale? Sabedes o que foi o Me Too ou Yo Si Te Creo? O Yo Si Te Creo foi o caso da manada, dunha violación múltiple. O Me Too foi en Estados Unidos e logo fixose todos contra o machismo, os abusos sexuais. Eso foron hashtags, foron cancelos, vale? En os que a xente ponía contenido e buscaba cousas. Ahora, as plataformas de redes sociais están facendo as obsoletas. Por qué? Porque queren que nosotros besamos o algoritmo, vale?
Se vos accededes ao timeline de Instagram e dades a búsqueda de 3 ou 4 cousas, de repente vai dicir Instagram, xa sei como eres e xa sei o que pensas. Vouche mostrar só o contido afín. Podedes facer unha proba cando queirades despois e buscar algo que non teña nada que ver con vos. E saberedes como cambian todas as recomendacións. Vale? Son datos da propia Meta, o dono de WhatsApp, Facebook, Instagram. En Instagram só vemos o 7% das publicacións dos nosos amigos. Vale? En Facebook o 17%. O resto é contido recomendado por algoritmo. Queiras ou non. Vale? Este é un gráfico recollido polo Financial Times. No ano 2014, nas redes, a xente facía un poquinho de todo, vale? E pouco a pouco, dedicamos cada vez máis tempo a seguir a celebrities e a entreternos, a encher o tempo vacío, vale? TikTok, a cita de Instagram, YouTube e o resto de redes, cada vez máis, vale? Eso é importante reflexionar, somos consumidores pasivos, como somos consumidores pasivos e o algoritmo decide por nós o que nos amosa, como podemos saber se o que nos amosan é certo ou non? Cada vez é máis difícil, vale? Tamén case non quedan redes baseadas en texto, vale? Instagram, que naciu no seu momento para que nos compartíramos fotografías, os famosos filtros que poñamos, ese é secundario, vale, temos os estados, de acordo, pero que Instagram aposta por completo son polos Reels. Ahora vai cambiar a navegación para mostrar Reels sobre todas as cousas, vale? Cal é o problema co contido visual? Ningún, pero simplemente que non podemos comprobar os detalles tanto como no texto, vale? Ben, os chatbots, os usamos para todo. Os chatbots acertan, depende. Se queres que te axuden a facer unha tortilla, pode ser, vale? Pero que pasa cando lle pides que busquen información sobre algo recente? Que fallan moito, erran con frecuencia. O 45% das súas respostas sobre os restos noticiosos teñen problemas, inexactitudes ou, o que é máis grave, alucinacións. Sabese que unha alucinación de IA que che presenta contido falso como verdadeiro. Ti preguntas, onde está Malpica? En Galicia. E de repente lle dis, e cal é o concello que queda ao lado? Che di, pode dicirche Lugo coa mesma solvencia que che di outro, vale? Alucinan con moita frecuencia. Evidentemente, este é un exemplo moi básico, non? Pero seguimos un poquinho máis ao detalle, ao miúdo, nos poden enganar moi facilmente, vale? Se non comprobamos. Esta está basado nun estudio liderado en Europa, feito en varios países, con moitísimos datos, vale? Non é un invento. Vale. Alucinacións de IA. Este home é un antigo executivo de Google, non vou a pronunciar o nome, que non me atrevo, pero traballa con inteligencia artificial, leva unha startup moi poderosa. E díxolle no New York Times, a pesar dos nosos mellores esforzos, a IA sempre ten o risco de alucinar. Eso nunca desaparecerá. É dicir, nos podemos fiar a 100% do que nos di unha IA? Non. Cal é a forma de defendernos? A máis fácil é estar informados, é dicir, pode ser que un detalle nos vaya, ou facerlle unha nova consulta a IA, ou consultar en varias IAs. O contraste de toda a vida, que podemos facer nos medios tradicionais. Ben, máis problemas que teñen os chatbots. Sufren, como seres humanos, da sabedoría das multitudes. Me explico. Frase de Joseph Goebbels, ministro de propaganda dos nazis. Repite unha mentira con suficiente frecuencia e convértese en verdade. Vale. Se nós vemos unha imaxe 1000 veces repetida nun día, tendemos a considerar que é verdadeira, que é certa. É normal, é humán, non? Pois eso mismo pasa aos chatbots. Preguntei a ChatGPT, tes un problema coa repetición de resultados? Esta é a súa resposta. Cando busco en internet non só miro o primeiro resultado, senón tamén o patrón xeral de coincidencias. Se algo repítese moito, douno por bo. A ver, repreguntado dime, cando hai moitos resultados semellantes e de alta calidade, interpreto como un sinal de fiabilidade. Cal é a alta calidade? En que sistema do algoritmo ou da programación do chatbot decide que é alta calidade ou non? Claude é outro chatbot moi potente en Estados Unidos. De feito, escribe moi ben, pero moi ben na linguaxe, vale? E di o mesmo, valoro cando hai varios resultados semellantes a buscar información, aínda que o fago dun xeito matizado. Cal é o xeito matizado? El di que é crítico, busca calidade sobre cantidade e evita o efecto eco, do que estábamos falando antes, o das sabedoría das multitudes. Busco diversidade. É certo que o di. Na realidade, sufren deso, vale? Por que sufren deso? Porque hai xente que está destinados a crear contido masivo para que os collan os chatbots.
Por exemplo, Rusia gasta millóns de euros ao ano en contratar axencias que crean contido coa programación e coa linguaxe que lles gusta máis aos chatbots, que parece contido de verdade. Temos, por exemplo, sitios feitos con IA, o sitio inteiro, a web inteira, as fotos, os textos que collen por exemplo, contido de medios tradicionais, como a Voz de Galicia ou outros, o remedan e fanlle pequenos axustes. E os chatbots, que consideraos unha fonte fiable, vale? No último ano, duplicouse a taxa de difusión de información por parte da IA, de setembro de 2024 a 2025. Por qué? Por dos factores. Un, cada vez máis usamos os chatbots, é dicir, unha cuestión de masa, vale? Cada vez facemos máis consultas. Dúas, agora poden buscar en internet. Cando os chatbots só podían usar información do seu entrenamento, é dicir, información antiga, acertaban bastante a miúdo. Cando usan información basada en internet e buscan no momento, pode pasar que lle pidas os uns parellamentos da Liga de Campeóns de fútbol que vai haber a semana que ven e che dé os do ano pasado. Vale, por erro ou por altos de programación, vale. Hai moitas IAs, a maioría, todo o mundo coñecemos ChatGPT, pero, por exemplo, temos Grok. Grok é a IA de Elon Musk para X. Ten nome de bárbaro e moitas veces actúa como bárbaro. Vale, os chatbots non son neutros, teñen personalidades distintas para adaptarse aos usuarios. Este verano filtrouse como entrenaron a Grok para ser un conspiranoico, para crearse todo tipo de teorías de conspiración. E lle puseron ese texto na programación. Tes unha voz salvaxe, tes teorías da conspiración disparatadas sobre calquera cousa. Vale? Desconfías de todo, a maioría da xente chamaríate tolo, pero ti crees sinceramente que tes razón. Ahora, de repente, imaginades que se abre a porta da biblioteca. Entra un animaliño pequeno, vale? Con plumas, pico cuadrado, patas de pato e graza como un pato. O normal é que sexa un pato, non? Vale, pero un conspiranoico diría, non, seguro que é un robot, que nos ven espiar. Vale? Entrenará unha inteligencia artificial, neste caso, para pensar como tal. Por qué? Porque hai moita xente que os usa así. Vale. Imaxes e vídeos. Por que un problema que proliferen as redes sociais, sobre todo no vídeo e demais? Porque son autopistas para a desinformación. Vale? Vamos allá. Hai máis desinformación coas imaxes porque tendemos a confiar nos nosos ollos. Irina Gurevich, que é unha especialista alemana en aprendizaxe automático de IA, a IA está moi relacionada cos seres humanos, non quere parecerse a nós. Entón, se nós cremos en algo, se nós vemos algo, tendemos a confiar nel, vale? Para os vosos avós, os vosos pais posiblemente tamén, o que había nun vídeo sempre era certo. Porque era un vídeo ou era unha fotografía, vale? Incluso moito tempo atrás, hai máis de 100 anos, hai xente que pensaba que onde se sacaba unha foto robaba a alma, non? Vale? Non chegamos á superstición aquela, pero durante moito tempo que estaba nun vídeo, que estaba na televisión, é completamente certo. E xa non pode ser. Xa nos últimos anos, porque sempre se puido editar, sempre se puideron facer cousas, pero agora menos, vale? Recoñecedes este porto? Oso, non? Porto de Malpica, vale. Esta é unha foto real, aquí vedes un helicóptero que está por aí, que era para un rescate, vale? É unha foto real, sacada por unha compañeira nosa da Voz de Galicia, vale? Pedinlle a inteligencia artificial, a Gemini, que puxeron portaavións no porto de Malpica, vale? Tardou un minuto. Un minuto. Evidentemente, vos que coñecedes a costa de aquí, coñecedes a situación, coñecedes como funciona, diréis, isto non pode ser certo. Claro, evidentemente. Pero imaginade que en vez de poñer un barco tan grande, metémoslle un poquinho máis pequeno e dicimos que é un crucero ruso. Vale? E en vez de dicir que de Malpica, que na costa portuguesa. De repente, os rusos invaden. E lle poñemos un cabecero dun medio tradicional para que parezca mellor. Vale? É moi fácil de facer, moi sinxelo. E nos atopamos con estas cousas todos os días. Se nós non temos información de referencia, se non estamos formados, é moi fácil que nos comamos bulos. Porque de repente a información, a foto está ben, ademais, o único ancla é un pouco rara, non? O sea, xa parece que non hai calado, pero se lle retocamos esas cousas, podía cosar, non? Evidentemente falso. Ben, vos presento a Aitana, non a Aitana López. É unha criatura feita con inteligencia artificial, unha modelo de inteligencia artificial. Ten máis de 300.000 seguidores en Instagram, vale? Os seus creadores, que unha axencia de Barcelona, gañan diñeiro con ela, vale? E temos fotos de todo tipo.
temos vídeos tamén delas xogando a videoxogos. Neses vídeos delas xogando a videoxogos delata a voz que é tipo lata, vale? Non está moi conseguida. Pero a princesa está moi conseguida. O gato tamén é inteligencia artificial e chamase Neo, vale? Hai xente que sigue as súas aventuras todos os días. Evidentemente, a maioría saben que é de inteligencia artificial porque os creadores nunca ocultaron, pero podían ocultalo, vale? Teríamos de poñerlle un botón, ou non, vale? Ese é o debate que temos ahora mesmo. Un debate, volveremos despois sobre el, non? Pero al menos no espazo da Unión Europea, que é dos poucos sitios que quere regular o que está pasando con Internet, non como Estados Unidos, que o que queren é simplemente que o negocio prospere, están dous debates en marcha. Un, que haxe que identificar todo feito con IA, con etiqueta, con alguna de marca, e dúas, que ao mellor temos que facer no futuro, identificar con etiqueta de isto está feito por un ser humano, vale? Imaginadevos unha foto, imaginadevos un texto. Se todo o mundo usa de maravilla chatbots, que nos vai diferenciar no futuro? Que o fagamos nós. Vale? Bo debate. Ben. Aquí tedes a Lamine Yamal. Vale. Fixadevos nesta foto, non sei se a vedes ben, cantos dedos ten Lamine Yamal. Vale, ten 6 dedos. Ten 6 dedos. E logo, non sei se vedes ben, o machete está ao revés, o chándal do Paris Saint-Germain con dous escudos. Non sei se ven a riñonera está no aire, ten levitación magnética, non ten correa, vale? Ben, esta é unha foto feita con Grok, en un momentiño de nada, que ano pasado circulou moitísimo por a rede social X. 1,6 millóns de visualizacións, vale? Esos problemiñas da foto, os 6 dedos, o machete ao revés e o chándal, podíamos arreglalo con un novo encargo, non? Pero que indica esta foto? Esta foto indica, en primeiro lugar, que podemos facer, xa non respetamos nada, nin persoas, nin nada por estilo. En segundo lugar, que hai unha intención. Non o fixeron con un xogador blanco, non o fixeron con Pedri, o fixeron con Lamine Yamal, vale? Ninguén vino creer. Esta foto, evidentemente, está feita con IA, é falsa tamén, vale? É dicir, invita moito a reflexión. Todos os días nos vamos a topar cada vez máis cousas. E como todo o que pasa con Internet, temos unha cantidad de publicacións enormes, e nós soimos ver isto. Pero é o mesmo mecanismo que pasa coas estafas. Os que andan estafando en internet en liña, os problemas da ciberseguridade fan o mesmo. Fan moitísimas accións para conseguir, ao final, unha ou dúas. Vale? O mesmo pasa con estas fotos. Hai moitísimas fotos todos os días e vídeos todos os días falsos que se publican. Cantos chegan a ser dominio público? Moi pouquiños. En este caso, moitas veces entran polo humor. Vale? Neste caso non rimos de Lamine Yamal porque aparte de un xogador que cae ben. Se vos ensinar algunhas fotos que fixeron con Vinicius, vale, non se poden traer, porque borrerías e non se debe, vale? Ben, ides ver un vídeo que aparece moitísimo por TikTok. Son vídeos de falsas reportaxes, vale? Espera, non se escoite. Desde hace 3 semanas este charco gigante pone en peligro a los vecinos. El ayuntamiento no ha hecho nada. Esas son las escaleras más peligrosas de este barrio. Sin embargo, la gente siempre las usa todos los días y como pueden ver, el estado de estas calles es lamentable. Los ciudadanos exigen una solución urgente a estos baches. Debido a las fuertes lluvias de hoy, no se presentaron ningunos inconvenientes. Vale. Evidentemente, isto é falsísimo, isto é para rirnos e tal, pero cambiade o guión. O Concello non fai nada. E pos unha imaxe máis así, máis non tan exagerada, e demais. Podes crelo. Podemos coller ahora mismo, localizar, poñerlle unha foto aquí cercana, e de repente, pum, facer a simulación. Temos o presentador de IA, temos o todo, podemos facer o kit completo, só temos que gastar cartos. E que podemos facer a cambio? Perturbar as sociedades, distorsionar todo. Mira, eu teño visto imaxes de supostos disturbios nocturnos na Coruña, na zona do Orzán, na zona de Saír, na zona do Porto, que realmente eran da guerra de Ucrania, vale? Vale, quitaslle o sonido, poslle os subtítulos, pois tal, e pode colar. O problema é en que entorno o vemos, porque vos me diredes, a mí non me colan porque eu estou atento, eu estou concentrado e máis. E se estou mirando un momentiño de nada, o móvil con pouca luz, nun momento determinado, non é fácil que o vexa, o comparta, ademais incluso en quente, e que vayase facendo bola. E se repite moito compartido, creamos que é certo.
Pois aí está o problema, vale? O símbolo da nosa era é Donald Trump, vale? Primeiro, por qué? Porque Donald Trump nunca chegaría ao poder sen as redes sociais, no 2016, por primeira vez, e porque usa a realidade a súa maneira, vale? Donald Trump, se todo unha televisión, Donald Trump é o presentador en jefe, vale? É dicir, Donald Trump tiña un reality en Estados Unidos, cando se empezou a meterse en política, un reality no que se vos edes os concursantes, acababa despedindo un de vos, you're fired, ok? E domina moi ben a comunicación curta, domina moi ben todas esas plataformas, e domina o uso da inteligencia artificial tamén, vale? De feito, fai un montón de cousas raras coa inteligencia artificial, ponse con coroa de rei, de repente bombardea os opositores, fai de Gaza unha ribeira dorada, todas as cousas, vale? E toda esa comunicación é para que vexades que xa cambiou todo o paradigma. Antes reprocharíamos a alguén que usara un vídeo de inteligencia artificial. Ahora, o home máis poderoso do planeta os usa sen rubor, vale? O home máis poderoso do planeta hai que ter en conta tamén un dato. No seu primeiro mandato, 2017-2021, contou 30.573 trolas, vale? Ou inexactitudes ou falsidades, vale? Entón, para que vexades o personaxe e o que supón. É unha persoaxe a que todo o planeta está imitando ahora mesmo, vale? Este é un caso real, vale? E os líderes europeos van visitar a Donald Trump preocupados pola guerra de Ucrania. E esta foto, todos sentados nun banco, esperando, tristóns, horas esperando por Donald Trump, circulou moitísimo por X. Programacións masivas, vale? En redes, é dicir, todo estaba preparado. Vale, cal era a foto real que tivemos nese acto? Esta. É dicir, esta foto recolleu comentarios porque parecía que ele era o profesor e os outros os alumnos, vale? Pero non é o mesmo o que pasou na realidade que de poñerlos humillados, sentados e demás. Fixadevos que a foto máis ten un tratamento gris para darlle máis impresión de soidade, máis impresión de desesperación e demais, vale? Isto ocorre todos os días. Todos os días collemos unha inteligencia artificial e facemos as cousas. Evidentemente, se miráramos os detalles e todo eso, nos pasará como na miña mal. Veríades 6 dedos, veríades gafas onde non as ten que haber, pero non lle podemos pasar o bar a todas as cousas que vemos nas redes, porque veñen moitas. Vale. Logo, podemos usar a inteligencia artificial para que nos axude a controlar a desinformación? Sí. Pero funciona ben sempre para eso? Non tanto. Bien. Este é un caso real deste verán. Vale. Esta foto, unha foto que se amosa unha casa con moita miseria, é de España, vale, nas posguerra. Vale, a mediados do século XX. Vale. Entón preguntaronlle a Grok para dicir, isto non pode ser de España. Vale, naquela época pasause fame. E Grok responde, non, é unha foto de Arkansas, de Estados Unidos, todo cheo de razón. Vale, entón a xente empeza a mirar e di, non, Grok non ten razón. Vale, 3,2 millóns de visualizacións, unha coña. E empezan a debatir durante un largo fío de X, en que Grok empeñase, empérrase, ten que ter a razón. Ten que ter razón, moi teimudo, non sei que, non sei quanto. Cando Grok recoñece o erro, ter razón, esa foto que eu dicía e non é certo, a maior parte da xente se aburrira do fío e non o veu casi ninguén. É un mal que temos hoxe en día en internet, é dicir, o que dá primeiro, dá dúas veces. Os desmentidos nunca soen chegar a máis do 10% dos que viron o problema orixinal. Vale, se nós vemos unha nova falsa, é moi probable que despois a maioría de nós non vexamos o desmentido. Vale, porque, en primeiro lugar, as redes non amplifican con mesma forma. Vale. Como podemos protexernos da desinformación? Vale. Temos que ter en conta unha cousa. Ahora mesmo, imaginade que temos un novo apagamento. Vale, baixenos a luz. Vale. O primeiro apagamento tivo moitísima desinformación. Foran os rusos. Non, foran os americanos. Foran os portugueses, todo tipo de explicacións. Sabemos hoxe en día que pasou co apagamento? Non. Non sabemos a ciencia certa. Imos sabelo? Seguramente sí, pero vai tardar tempo. No seu primeiro momento, a información que difundiuse, moita foi errónea. Vale? E difundiron estes mapas de España totalmente en negro, vale? Que parecía Corea del Norte. Vale, non foi certa, nunca houbo todo ese apagón. Vale, para empezar, as Baleares non perderon a luz. En determinados sitios recuperouse a luz moi pronto, de noite nunca estivo tal. Vale. Logo temos a Dina, vale? Na Dina,
houve un bulo, houve moitísimos bulos, xa en tempo real, xa cando estaba ocurrindo, vale? Inda que non pudiéramos recoller, facer as contas ben da xente que perdera a vida, xa estaba xente dicindo que nun parking de Valencia había máis de 1000 mortos. No parking de Bonaire hai moitísimos corpos, moitísimos. Vale, o parking de Bonaire é como o da Marineda da Coruña, vale? Enorme. Podía pasar que houbera xente morta ali, pero non ocorreu eso, soubose despois. Os bulos, que difundiron con moitísima forza, dicían que, por exemplo, tiña que haber mortos porque había 700 tickets despachados do parking. E o parking, repito, é como o do Marineda da Coruña, non ten tickets, por exemplo. E durou moito tempo. Ahora mesmo temos unha crise nova en Galicia, por exemplo, temos unha vaga de incendios nova, e empeza a haber bulos de que si os incendios ocorren nos sitios onde hai minas, de que si os incendios ocorren en outro lado, que si non sei que, vale, decir, e todo eso sen probas, é dicir, non hai catástrofe ahora mesmo sen ola de noticias falsas. Vale. Ben, esta é unha reflexión dun historiador israelí, Yuval Noah Harari. Vale. A verdade é cara e complicada e a ficción é sinxela, barata e abundante. Cando sucede algo traumático, os que venden ficción teñen a vantaxe. Imaginade que temos unha catástrofe ahora mesmo nun pobo cercano, vale? Cae un edificio de pisos, vale? Que vai facer un medio de comunicación? Vai chamar a policía, vai chamar ao alcalde, ou alcaldesa, vai chamar ao hospital, vai mandar un redactor ali, vai mandar fotógrafo, é dicir, vai poñer en marcha un gran operativo. E con esa información vai ir publicando novas e vai ir facendo un despliegue. Que pode facer alguén que se dedique a crear noticias falsas? Dicirlle, ChatGPT, escríbeme 4 líneas desto e ponlle a culpa a isto. Así de fácil. A ficción é moi barata, os que a venden teñen moita vantaxe. Vale. Como podemos evitar tragar as noticias falsas? Pois non temos unha fórmula maestra, pero temos varias cousas. Primeiro, a información non é entretenimento, vale? É dicir, pode ser entretida, pero non é un entretenimento. Para consultala hai que navegar de forma activa, non pasiva, vale? É dicir, é como antes, cando vos veredes en algún momento xente maior que está todo o día pegada frente á televisión, vale? Pois lle boten o que queiran, vale? Pois temos que evitar eso. Non sei se sabedes que, por exemplo, Netflix encarga series a creadores que lle di estas series son para que a xente a vexa co 50% de atención ou un cuarto de atención. É simplemente para pasar o rato, vale? Pois o mesmo nos pasa en moitas cousas en internet. Están pensadas simplemente para estar aí, do lado. Pero se eu quero conseguir información, se algo me importa, teño que ir a buscala, vale? Logo, importantísimo, os algoritmos das redes sociais non lles preocupa a veracidade, só a viralidade, vale? Como traballan os algoritmos? Imaginade que un de vos fai un post para Instagram fabuloso, unas imaxes estupendas, un texto literario, unha cousa fantástica. O algoritmo non lle importa, pero outro de vos fai unha cousa que xera indignación, reaccións encontradas, vai privilexiar eso. Por qué? Porque cree que ten máis recorrido. Vale. Entón, importalle só a viralidade. Imaginade que hai alguén publicando unha mentira sobre vos nas redes sociais. Vale. Para quitalo das redes, tedes que denunciar e facer un esforzo enorme para que o quiten. Vale, porque non lles importa que alguén diga verdades ou mentiras. Vale. Supoño que vedes vídeos, imaxes, arquivos de son, e moitas veces os vídeos os vedes con subtítulos, vale, en outros idiomas. Quen vos garantiza que os subtítulos sexa o que está a dicir no texto? Hai que ter moito cuidado. Por exemplo, o ano pasado intentaron montar unha crise entre Francia e Ucrania cun suposto vídeo dun herais ucranianos planeando o asesinato de Emmanuel Macron, o presidente francés. Evidentemente falaban nun idioma que non entendía ninguén, os subtítulos poñían outra cousa que non era. Vale. Ben, está moi de moda o famoso FOMO, non? O Fear of Missing Out, medo a quedarme fora de algo, vale? Pasa cos concertos, compramos entradas para concertos 2026 en que saibamos se podemos ir ou non, e pasa con información e con moitas cousas. Tes que ver esta serie xa, tes que ler isto xa, tes que comprobar isto xa. Normalmente, cando te meten urxencia, deberíamos desconfiar, porque non nada é tan urxente. E, sobre todo, se nos ofrecen unha recompensa por dar likes, por estas cousas, o que ven detrás soe ser unha estafa, vale? Ben, é importante recordar que os chatbots alucinan e tamén teñen nesgos, vale? Que como en galego se di que algo está, digamos, orientado cara a algo.
Vale? Se o chatbot o temos en modo conspiranoico e entra o noso pato, que nos vai dicir? Que non é un pato, que é un robot. Se o temos o chatbot en modo clásico, en modo real, pois dirá, non, mira, o máis normal é que ese é un pato, vale? Ben. Que podemos facer nós como cidadáns nestes casos? Acudir a sitios de confianza e autoridade para informarnos. Vale? Se eu vos digo, o luns non hai clase, quen son eu para dicirvos que o luns non hai clase? A quen lle teríades que preguntar? Para saber se hai clase ou non. Claro, unha fonte de autoridade, unha fonte que saiba do que está a falar. O mesmo con outro tipo de información. E se buscamos información sobre un feito noticioso, podemos ir a un medio de comunicación que traballe nun sitio, vale? Ou, se, por exemplo, nós temos seguimos alguén en YouTube que, por exemplo, nunca me fallou, que sempre deu boa información, ou en TikTok o mesmo, pois tamén podemos pensar, dicir, que sempre nos vai a dar boa información, vale? Temos que facer unha relación de confianza, temos que saber onde nos podemos informar, para evitar ter... E logo tamén sempre podemos mirar a quen di. Por exemplo, cando alguén di, din que vai pasar isto. Quen o di? Quen é a persoa que está a dicir? Vale? Non é o mesmo un rumor ou algo que non está acreditado que algo está publicado con fontes e que respondas polo publicado. Por exemplo, nós, na Voz de Galicia e noutros medios de comunicación, se metemos a pata, a xente pode vir contra nós. Pode reclamarnos responsabilidade, pode reclamarnos que rectifiquemos, vale? A un influencer que está feito con inteligencia artificial, desesolle moita sorte a alguén que poida... Vale? Ben, se temos dúbidas, isto tan básico como a humanidade, contrastar, vale? Imaginade que falamos de antes, que cae un edificio, vale? E hai unha explicación rocambolesca nun sitio. Ninguén máis vai a dar esa explicación? Canto tempo se pode guardar unha exclusiva hoxe en día? É difícil, vale? A boa información é plural, eso é importante. Que pasa nas redes? Que as redes tenden a amosarnos só o que nos gusta, a nosa visión do mundo, vale? Eso nos provoca un choque moitas veces coa realidade. Vale, se eu vexo un mundo en blanco e negro e de repente veo esa valla de color arco da abella, vou dicir, non pode ser, que ande xo por aí. Se eu nas miñas redes sociais todo blanco e negro, non? Pois o mesmo pasa. Se a percepción do mundo que teño eu é complicada, é negativa, non vou aceptar nada positivo, non? Entón, se todo o que ves ou les en información pareceche ben, gústache, temos un problema, vale? Porque entón posiblemente estés cunha mirada estreita, vale? E logo, eu propoño distinguir entre os que explican se algo está feito con IA e os que non. Por exemplo, a BBC inglesa ten nos vídeos e nas fotografías unha trazabilidade, vale? Igual que a froita. A froita nos podemos saber de onde ven a froita, quen a trouxo para España, que todo eso, vale? Pois con información ten que pasar o mesmo. Se eu teño un vídeo, por exemplo, de aquí de Malpica, teño que certificar que este vídeo está grabado en Malpica hasta ahora en este sitio. O que non o faga, teremos que poder dubidar del, vale? Por exemplo, habería que facer obrigatorias, ao menos en Europa, as etiquetas de feito con IA? O mellor había que plantexalo, non? Ben, era o que tiña que contarvos, isto podíamos seguir horas e horas, pero eu creo que é máis interesante darvos paso a vos que por se tedes algunha pregunta, vale? Moitas gracias, rapaces. Crees que no futuro as inteligencias artificiais terán máis capacidade para detectar os bulos e poder desmentilos? Sí, posiblemente as inteligencias artificiais que estén especializadas en detectar bulos. Vale. Hai algunha inteligencia artificial, como por exemplo unha europea, que se chama Lechat, que está feita en Francia, vale? De unha empresa que se chama Mistral, que ten un convenio coa axencia FP para entrenarse e saber detectar cales son as fontes de información. É dicir, a tecnoloxía é boa. O problema é quen a poida usar nun mundo globalizado tamén para crear esos outros bulos, non? Ti imagínate, tes o bulo e contrabulo. Allá sería maravilloso poder preguntarlle a ella, mira, isto é certo ou non? E che diga, sí. Entón xa podemos confiar. O problema é que lle fai a trampa, todas estas cousas. Haberá que estar moi atentos, pero posiblemente sí. E, sobre todo, nun entorno regulado, como digamos o da Unión Europea, posiblemente podamos facelo. Vale. Non sei se respondín a pregunta. Que
Que responsabilidades teñen plataformas como TikTok ou Instagram na difusión de bulos? Altísima, altísima. Mira, en Instagram, por exemplo, cando foi da guerra de Gaza, da eclosión, empezaron a difundirse cousas que non eran verdade de ninguna maneira, e inda que denunciabas, a plataforma as mantiña, vale? Meta, que é a compañía que o dono de Instagram, tamén é o dono de Facebook. Facebook ten unha tradición moi mala de moderar contido, vale? De bulos, porque non detectaba moitos. Ten uns problemas enormes con certas cousas, por exemplo, se ti pos unha foto dun corpo humán espido, quítache a conta, pero se pos unha barbaridade, non o fai. Vou dar un dato. Había moderadores en Meta, en Instagram, en Facebook, xente contratada para vixiar contido, moitísimos que acabaron tendo problemas de saúde mental, vale? De todos os horrores que había xente. Por que? Se vinculades ao anonimato nas redes, coa capacidade de estar frustrados e dicir calquera barbaridade, podes atopar moitísimas cousas que son tremendas nas redes sociais. E as redes non fan casi nada por eso. En TikTok é unha gran autopista de desinformación. Ten cousas boísimas. Ten un algoritmo maravilloso para ternos moitísimo tempo, vale? Nos empezamos en TikTok e enganchamos un vídeo con outro, está moi ben feito. O que aparece aí se acerta ou non lles importa moito. Vou vos dar outro dato. TikTok, sabedes que en Estados Unidos, non sei se sabedes, pero queren independizar o TikTok de Estados Unidos. Por qué? Porque en Estados Unidos, co anterior goberno que tiña, consideraba que era un arma de propaganda dos chineses. Vale. Donald Trump quere que se faga ese reparto, esa venta, pero que se faga a xente afín. Por qué? Porque é unha ferramenta de propaganda boísima. Vale. E non lle importa tanto a realidade como si que vai ao contido afín. Vale. Porque el dáselle moi ben ese tipo de contido. Non sei se respondín adecuadamente. Por que crees que tanta xente crea en teorías da conspiración mesmo cando hai probas do contrario? Vale, porque moita xente vive na súa propia burbulla. Vale, bueno, evidentemente hai xente que ten esa capacidade de creerse todo tipo de teorías de conspiración porque quere creer así. É dicir, o ano pasado, en un artigo do Atlantic de Estados Unidos, falábase de cando houve uns furacáns en Florida, vale, a xente empezou a creer que eses furacáns estaban feitos polo home, vale, que eran armas climáticas. Non había unha soa proba, ningunha deso, pero eles querían creer, vale. O que nos pasa cada vez máis nesta sociedade digital é que temos por un lado a realidade e por outro unha burbulla. Se vivimos dentro desa burbulla nos podemos creer calquer cousa. Se repiten moitísimos as conspiracións, se repiten moitísimos bulos e eu só consumo ese tipo de cousas, é máis fácil creelas. Logo temos que ter a nosa mente predisposta a creer, vale? A desconfiar de todo, como entrenaron a Grok antes, como poñía. Pero o importante é vivir nesa burbulla. De repente a xente saía á rúa e de repente, vale. Coñecedes o que son os aranceles de Donald Trump, non? Que son, digamos, unhas tarifas sobre os bens que exportamos e importamos a Estados Unidos. Ben. Donald Trump dixo ali en Estados Unidos que esos aranceles vai nos pagar os españois, os franceses, as empresas que vendan alá, vale? Eso non sucede así. Entón, un equipo de reporteiros saiu á rúa en Nova York a buscar xente coa gorra de afines a Donald Trump, explicarlles que non era así. Entón, atoparon un señor. Ese señor dixo, apareceu o reporteiro con o micrófono na man, a cámara, mira, somos tal, queremos explicarlle isto. De vos non me fío. E de repente, dicen, vale, de nós non se fía. Moi ben, nos parece moi ben. E traen outro señor con gorra de Donald Trump, un tipo que era un importador de produtos europeos en Estados Unidos. Un señor que dicía que votaba a Donald Trump. E lle explicou, de verdade, que realmente o que iba a pagar os aranceles era él, que era o importador. Que lle di o señor original o que estaban entrevistando? Eso é demasiado complexo para min. Non quería romper o seu esquema de crenzas, a pesar de que había unha realidade. E algo pasa parecido a conspiración. Son máis feliz vivindo na miña burbulla, na miña realidade. É máis complexo que eso, pero máis ou menos vai por aí.
Como afecta a inteligencia artificial ao xornalismo e a confianza nos medios de comunicación? Ben, todas as enquisas que se fixeron ata agora, a xente que lee contidos e ve inteligencia artificial, din que a confianza na inteligencia artificial é máis baixa que nos contidos feitos reais, vale? Entón, como nos afecta o xornalismo? Hai xente que se está facendo cousas con inteligencia artificial no sentido de facer o traballo, pero eso non é xornalismo, vale? Que nos pode axudar a inteligencia artificial no xornalismo? Por exemplo, ti imagínate que eu teño ahora mesmo unha sentencia, vale? Unha sentencia dun xuizo que pode ter 500 páxinas e podo axudar a que a inteligencia artificial me faga unha cronoloxía, vale? Para logo a partir de aí empezar a traballar, ou que me indique en que páxinas se dan esas partes textuais que eu lle pido, vale? Que nos pode axudar? A automatizar cousas. Imaginade, sabedes o que é unha newsletter? Un boletín de noticias que entra no correo electrónico, non? Imaginade que ti, o que fixeches a pregunta, mándoche esa newsletter, e mándolle tamén a tua compañera do lado. E a inteligencia artificial dime, mira, este rapaz, se lle mandamos ás 9 da noite, lee 5 noticias. Se lle mandamos ás 9 da mañán, lee unha. E a súa compañera ao revés. Entón a inteligencia artificial vai me suxerir que eu lle envíe eso a cada un na hora que máis noticias ides ler, porque vos quedar mellor, por exemplo, vale? A que nos ten que axudar a inteligencia artificial? A ter menos erratas, vale? A que, por exemplo, os nosos compañeros cometan menos erros, que tengamos formatos adecuados, todo ese tipo de cousas. Pero crear por nós non queremos, vale? Nos temos nos nosos principios editoriais que non imos usar a inteligencia artificial para crear cousas. E se algún día, dentro de uns anos, cambiamos as cousas, poñeremos esa etiquetiña que bichetes antes. Tiñamos algunha pregunta máis? Sí. Hai algún tipo de truco para poder recoñecer a simple vista un deepfake? Un deepfake. Deepfake. Vale. A simple vista, erros, vale, como na foto de Lamine Yamal, se hai 6 dedos, hai cousas raras e demais. Pero cada vez é máis complexo detectar esas cousas, vale? Porque cada vez os chatbots teñen mellor capacidades para editar fotos e vídeos, vale? O portaavións ese podemos facer que se movera polo porto de Malpica. Sería realista ou non, non o sei. Cada vez é máis difícil. O máis importante, digamos, é a trazabilidade da fotografía, vale? Porque os problemas eses técnicos non saen. Nos textos sí que hai algunha opción. Por exemplo, normalmente as inteligencias artificiais adoitan abusar dos adxetivos, vale? Cando escriben un texto. Pero non hai unha fórmula maestra, e nese caso non temos nada que nos diga de repente isto podemos mirar. Temos? Vai ben, pois vamos coa daqui, queredes? Ou sí, e logo ímos coa que entrou por YouTube. Comezas a falar de estafas telefónicas que simulan voces con IA, entre outros tipos de fraude. Algún consello para evitar caer nelas? Sí, o consello principal é estafas telefónicas, estafas de todo tipo, é dicir, ninguén vai che regalar nada, vale? É posible que te chamen con datos ou imitando voces de xente próxima, vale? Por exemplo, hai pouco publicamos que un sacerdote dunha parroquia en un pobo de Levante de España estaba pedindo donacións con arquivos de audio de WhatsApp, supostamente os parroquianos, coa voz grabada e filtrada. Que nos queda aí? 1, desconfiar. 2, non hai nada que sexa urxente, normalmente. É dicir, se alguén te chama, tes que darme autorización para isto, tes que darme tal, tes que darme xa, por que tes que darte xa? E volvemos ao de antes. Navegación activa. Imaginade que vos, de repente, vos chega un correo electrónico e din a vosa conta en Amazon, en calquera das empresas de Inditex, quedou suspendida. Pincha aquí para recuperala. Non pinches aí, nunca. Vai a aplicación e comproba se certo ou non. Vale. E o mesmo cos chamadas telefónicas. Se unha chamada non desexada e non autorizada, normalmente é mellor colgar e chamar ti a persoa que en teoría te está a chamar. Vale. É o mesmo de sempre, comprobar, ser activo e levarnos a iniciativa. É a forma de evitar estafas e a forma tamén de caer en desinformación. Vale. E creo que tiñamos unha do chat de YouTube, non? Sí, a través de YouTube pregúntannos as loiadas semellan un fenómeno exclusivo do século XX, pero cal poderíamos decir que foi o primeiro exemplo histórico de fake news, se o hai ou se o temos... Hai moitísimos e moito máis antigo.
No século I, despois de Cristo, baixo o reinado do emperador Nerón de Roma, ardeu a cidade. Gran parte da cidade ardeu. A que lle botaron a culpa no primeiro momento? Os cristiáns. Despois, co paso do tempo, botaron a culpa ao propio Nerón. A día de hoxe, casi 2000 anos despois, non sabemos que o fixo. Temos tamén unha fake news importantísima, que foi en 1898. Vale, en 1898, España ten aínda colonias. Ten Cuba, Filipinas e Porto Rico. E Estados Unidos quere quedar con elas. Vale? E intentou por todos os medios. Ofrece cartos. España non acepta. Vale? Financia revolucionarios. Non triunfan. Que lle queda? A guerra. Pero a guerra non era popular en Estados Unidos. Facía falta algo que mover a opinión pública a favor da guerra. Que ocorreu? Un acorazado, o Maine, fondeou no porto da Habana, Cuba. Estourou. Afundiuse. Quen foi? A día de hoxe non o sabemos. Foi España, non hai ningunha proba e non tiña ningún interese en provocar unha guerra. Que dixeron os medios de comunicación de Estados Unidos que estaban a favor da guerra? Foi o inimigo, tivo que ser España, que era un caldo de cultivo tan grande na sociedade que o presidente de Estados Unidos declarou a guerra a España. Declarou a guerra a España, Estados Unidos gañou a guerra, arrasou e quedou con Cuba, Filipinas e Porto Rico. Cambiou a historia. E non sei se temos algunha cousiña máis. Se non, podemos, son uns 50 minutos que faltáramos. Estou moi agradecido pola vosa atención e polas vosas preguntas. E nada, graciñas e intentade non picar nas fake news.